Benvidos. O dispositivo despregado pola Deputación de Lugo para atender as incidencias nas estradas da rede viaria provincial é o primeiro asunto que abordaremos no programa de hoxe. Hai outros que lle resumimos en titulares e comezamos. Avanza o proceso para a posta en marcha da rede provincial de extinción de incendios. No prazo dun mes darán comezo ás obras do Parque Comarcal de Viveiro. 35 familias da provincia pertencen á Asociación Raiolas, que presta apoio ás persoas con autismo. Entre os tratamentos que reciben está a equinoterapia. Alumnos da Escola de Imaxe Son de Lugo mantiveron un encontro con dous dos lucenses que estiveron na Gala dos Goya, a galardoada María Hervera e Arturo Vaquero. Chantada prepárase para a celebración da 28ª edición da Feira do Viño, cunhas xornadas técnicas de promoción vinícola e rutas de balde para coñecer os viñedos da zona. Un grupo de lucenses descobre os segredos das covas do Rei Cintolo en Mondoñedo co programa medioambiental Kilómetro Cero. A obra da artista lucense Carmen Llonín pecha hoxe o noso programa. Visitarémola na Capela de Santa María. O ciclón Xintia provocou medio cento de incidencias nas estradas provinciais. A práctica totalidade foron atendidas en menos de 2 horas polo amplo dispositivo despregado pola institución provincial. Máis de 80 efectivos estiveron alerta durante toda a fin de semana e traballaron na retirada de árbores en asolagamentos e desprendementos de terra. A incidencia máis grave rexistrouse no Courel, no lugar de Ferromolín, onde as fortes chuvias provocaron un socavón. O martes deron comezo as obras de arranxo que rematarán a semana que ven. Técnicos da Deputación evaluaron os danos causados nesta estrada do Courel, poucas horas despois de que se detectaste este socavón provocado polas intensas chuvias. O terreo calizo favoreceu que se formase este gran burato que cruzaba por debaixo da estrada e que deixou prácticamente suspendida no aire a calzada nun treito duns 20 metros. Vai así, Sí, no, vai. Vai para ese lado, non vai así. En canto se detectou o problema, sinalizouse a vía advertindo do perigo e o martes comenzaron as obras ás que se lle deu a máxima urxencia. Pero a práctica totalidade das incidencias que provocou o ciclón foron as habituais cando hai temporal. Nesta outra estrada provincial que une Castro Riberas de Lea con Cospeito, aínda quedan restos na cuneta da árbore que caeu sobre a calzada por mor do forte vento. O sábado sobre as 2:15 ou así, pasei para Castro e non fixe máis que botar gasolina e ao momento xa había 2 pinos tirados na carretera cando volví. Chamei a Roberto, debía estar preparado porque ao segundo toque xa o colleu. E despois prácticamente de inmediato xa estaban limpiando na carretera. Ali estuvo cortada, que caeron pinos ali na curva aquela e eu penso que estuvo pouco tempo, pouco tempo. Porque viñeron a retiralos? Si, eu non sei quen os retirou, pero vin que cando eu vin xa estaban retirando neles. Desprendementos de terras ou asulagamentos, sobre todo na Terra Chá, foron outras das incidencias durante a pasada fin de semana. Aquí case entrou na casa, faltoulle un dedo, Foi unha cousa bastante fuerte. Xa, só que todos os anos pasa algo deste. Ante a alerta da chegada do Xintia, a Deputación despregou un amplo dispositivo. Ademais de lembrar a todos os concellos o número de teléfono para comunicar calquera incidencia nas estradas provinciais, mobilizáronse 82 operarios e a todos os capataces da institución provincial. Sen embargo, o número de chamadas só se incrementou nun 10%. Unhas 40 ou 50 máis, pero é normal porque calquer persona que ve ramas, ou ainda que non sean moi complicadas ou ve unha pequena ronca, agora suele avisar tanto aquí como a veces o 112. Os teléfonos da Diputación nunca chegaron a saturarse, atenderonse todas as emergencias que houve, están todas señalizadas. Agás en casos puntuais, os problemas solventáronse nun promedio de 2 horas. Cando non é unha emergencia grave, ou sea, que non obstruye a carretera, o que se suele facer é señalizala para posteriormente retirala, e se é moi grave xa se actúa no momento. O tempo que suelen tardar depende da distancia, pero creo que en un par de horas destas emergencias que non son así moi graves. A Deputación mantén ao longo de todo o ano un dispositivo de 24 horas ao día para atender as incidencias que se produzan na rede viaria. O proceso para dar cobertura profesional contra incendios a toda a provincia avanza segundo os prazos previstos pola Deputación de Lugo desde a constitución do Consorcio Provincial de Bombeiros. Dentro dun mes darán comezo as obras do Parque Comarcal de Viveiro, mentres continúan as reunións para estudar a viabilidade da colaboración dos servizos de extinción dos concellos de Monforte e Lugo a través de senllos convenios co Consorcio.
O Parque Comarcal de Bombeiros de Viveiro construirase na zona de Lavandeiras, en Celeiro, para dar cobertura a toda a Mariña Occidental. Gracias a la creación del consorcio de bomberos, vamos a poder tener dentro de unos meses un elemento de seguridad y de protección para los ciudadanos y ciudadanas del cual carecemos. Co inicio das obras, dentro dun mes, cumprense os prazos previstos polo presidente da Deputación para a posta en marcha da rede comarcal de extinción de incendios na provincia, un dos compromisos que adquiría a súa chegada ao Pazo de San Marcos. Desde que ha habido el cambio y se creó el consorcio, se han hecho todos los trabajos en tiempo y forma por parte de la Diputación. O proceso para dar cobertura profesional contra incendios a toda a provincia inclúe a colaboración dos parques de bombeiros de Lugo en Monforte, que se podería levar a cabo a través de senllos convenios co Consorcio Provincial. E traballando de cara a que non quede ningunha zona oscura na provincia de Lugo que sexa desatendida polo tema de calquera imprevisto, calquera circunstancia que obrigue aos bombeiros a desplazarse a calquera concello dos 67 que forman a nosa provincia. Despois dunha primeira xuntanza en Monforte, na que o Concello amosou a súa total disponibilidade para integrarse no consorcio, técnicos da Deputación e da Xunta reuníronse este mércores con responsables do Concello de Lugo. Na xuntanza quedaron fixadas as liñas a seguir para facer viable a colaboración na área de Lugo. Por un lado, estudiar a viabilidade xurídica deso, se ten que ser un convenio ou un consorcio, se é posible xurídicamente. Despois, estudiar que tipo de ordenanzas temos que modificarnos, facer un informe técnico das necesidades que a maiores necesitaría o noso parque, tanto de persoal como desde o punto de vista material, e se ese informe técnico e o informe xurídico son asequibles, pois lógicamente nosotros, mantendo esa disposición que dixemos, pois entraríamos na negociación cos integrantes do Parque de Bombeiros para estudiar a posible implicación. Dende que se iniciou a posta en marcha da rede provincial de parques de bombeiros, a Deputación leva investidos 4 millóns de euros en 12 vehículos. Nunha primeira fase foron adquiridos 5 todoterreo, un de rescate en altura e 4 coches urbanos lixeiros. A pasada semana, a Xunta de Goberno adxudicou 2 vehículos máis de extinción e rescate en altura e equipamento xeral por un importe de 1,2 millóns de euros. Por parte do Consorcio Provincial, existe a intención de abrir este ano os parques de Barreiros, Chantada e Sarria e o vindeiro ano os de Vilalba e Viveiro.